E hoxe queríamos presentar aquí na Estrada os obradoiros de Zatabeirón, neste caso o da Estrada e o de Lalín, que se empezan a notificar agora estes días. Está comigo o jefe territorial, que unha vez que xa desconcentraron dentro da Consellería que xa podemos notificar os obradoiros, pois empezamos, creo que hoxe ou onte, xa a notificar os propios concellos interesados. Neste caso, estamos diante dun obradoiro pa maiores, a diferencia do ano pasado, no caso da Estrada, onde vamos a seguir coa rehabilitación da Casa da Música. Creo que é unha obra moi importante, que o ano pasado tuvo unha inversión, creo que tamén moi importante. Este ano pois vamos a contar cun módulo de 20 alumnos, maiores de 25 anos, por parte da Xunta vamos a invertir 180.000 euros, supoño que máis de outro tanto terá que aportar o propio Concello, e agradecerlle toda a colaboración deste Concello, porque é un dos que máis invirte en canto a materiais, que son materiais necesarios para rehabilitar un edificio como o da Casa da Música. E tamén aproveito para presentar o da Estrada, o de Lalín, perdón, que tamén é parecido ao da Estrada, tamén é de cantería, igual que o da Estrada, albañilería, que tamén para a rehabilitación dun centro social. Por lo tanto, aquí destacar a aposta da Xunta de Galicia este ano en canto a obradoiros, que este ano vamos a contar con 29 obradoiros, dos cales nesta primeira fase se acaban de comunicar 16, máis 5 de menores de 25 anos, e desde logo se van a notificar os outros 8 nos próximos días. Destacar que aquí a aportación da Xunta de Galicia supera os 5 millóns de euros na provincia de Pontevedra nestes 29 obradoiros, máis de 1,5 millón que aportan os concellos. Podemos estar a falar de que entre 6,5 millóns e 7 millóns de euros que este ano se van a investir en obradoiros e, polo tanto, en formación e tamén en melloras nos propios concellos, en obras como o caso da Estrada, que van a quedar aí para disfrute de todos os veciños. Por lo tanto, creo que é un dato moi importante, un dato que tamén, despois dos datos que tivemos no último mes de paro, que foron moi positivos, que a baixada do paro, onde en Galicia máis de 7.000 persoas encontraron traballo, e o 40 e tantos por cent, 42%, quero recordar, na provincia de Pontevedra. Por lo tanto, é un dato tamén moi importante a nivel de creación de empleo, e eu creo que, desde logo, tamén hai que volver a insistir en que neste obradoiro pois os propios traballadores van a cobrar o salario mínimo interprofesional, que tamén creo que é fundamental e moi importante para esta xente que está formando e que ademais vai a estar colaborando, como digo, nesta recuperación deste edificio. Hoxe tamén notificamos ao Concello de Pontevedra un obradoiro tamén que van a enfocar ao turismo con 20 alumnos, e a propia Diputación Provincial, o Depo Traballo, algo así se chama, que vai enfocado a atención Depoatende, que vai enfocado hacia a atención sociosanitaria. Aquí, destacar a colaboración que ten institucional a Xunta de Galicia coa propia Diputación, algo que, desde logo, non está a suceder en canto á Diputación, e vimos fai uns días que se firmou un convenio de educación para melloras nos colexios onde non quixo participar a Diputación Provincial. En cambio, si vemos que dentro da Xunta de Galicia seguimos tendo colaboración institucional e colaborando cando piden algún tipo de axuda, como é neste caso. Ahora vimos de Valga, onde teñen aí un frente aberto tamén co Concello de Valga, onde, desde fai un ano, este ano concretamente, pois lle deixaron de axudar a un centro que ten discapacitados, e desde logo van a quedar 9 persoas na calle. Está asumindo de momento, nos dicía o alcalde esta mañán, o Concello esas 9 persoas, pero xa van 5 meses e desde logo vai a ser moi difícil que siga aguantando o Concello con esta carga, digamos, salarial. E o que quería dicir, escollemos a Estrada precisamente para presentar estes dous obradoiros das comarcas de Deza, Tabeirós e Deza, e, polo tanto, felicitarnos todos e felicitar ademais ao alcalde, porque foi dos proxectos máis valorados. Presentou dous, concretamente un foi o máis valorado, e, só lle podemos conceder un. Darvos as gracias, como sempre, dar as gracias a Ignacio, xefe territorial, e a Touriz, o delegado,
por acompañarnos hoxe e por ter a amabilidade de vir a presentar aquí esta iniciativa tan importante en materia de emprego, en materia de formación, en materia de integración, porque eu son un dos firmes defensores da operatividade dos obradoiros de emprego. Como sabedes, sempre defendín que os concellos deberíamos de apostar por este tipo de iniciativas, entre outras, a nosa capacidade, ao mellor, para en materia de emprego é moi limitada, pero sí é certo que, desde que eu teño a honra de ser alcalde da Estrada, creo que non hubo un ano no que non houbera un obradoiro de emprego. Levamos xa, creo recordar, 6 consecutivos que tuveron unha repercusión importantísima, non só en materia laboral, que tamén, non só en materia formativa, que tamén non hubo, ou a tuvo, sino tamén na repercusión que esos obradoiros tuveron na nosa sociedade, por a importancia e a calidade das obras que se executaron durante os mesmos. Creo que están aí para ver as grandes infraestructuras que se fixeron a través deste tipo de proxectos, pero, se cabe, un dos grandes proxectos máis ambiciosos que tiñamos no noso programa electoral era convertir ese edificio de usos múltiples na Casa da Música, unha obra complexa, que sabíamos que era difícil executar con un único proxecto de obradoiro de emprego. Tuvemos a sorte de poder xestionar o ano pasado relacionado con menores de 25 anos, que eu creo que funcionou realmente ben, e este ano, coa idea de seguir nesa segunda fase do proxecto, presentamos tamén unha segunda fase aos dous obradoiros, tanto o obradoiro a través do Plan de Garantía Xuvenil de menores de 25 anos como o obradoiro de maiores de 25. As cousas de facer ben os proxectos e de xestionar ben os obradoiros nos levaron a que a noticia foi que fomos seleccionados nos dous e que, claro, ao ser o mesmo proxecto, tuvemos que decantarnos por un dos dous, por o de menores de 25 ou polo de maiores de 25. Neste caso entendíamos que xa o ano pasado se fixera un esforzo importante para atender ese grupo de persoas menores, e creo que ademais con bastante éxito. Neste caso entendemos que o mellor, o máis razonable era irnos polo de maiores de 25, polo feito de que son moitas as persoas dese perfil que están no paro e ademais que teñen un número máis importante de cargas familiares, ben sexa persoas que levan moito máis tempo no paro ou persoas que ao mellor teñen fillos a cargo ou situacións persoais complexas, e entendíamos que neste caso ser un obradoiro que ademais nos permitía no de maiores de 25 anos ter máis personal que no de menores de 25, ao final valoramos as dúas opcións e decidimos quedarnos con este obradoiro no que vamos a ter a posibilidade de contratar 20 persoas, que vai a ser un investimento por parte da Xunta en materia de persoal de cerca de 180.000 euros e que vai a supoñer tamén por parte do Concello unha inversión prácticamente equivalente ao que vai a poñer a Xunta para poder executar esa segunda fase, que nos vai a permitir acondicionar todo o que é a planta baixa do edificio de usos múltiples e dar cobertura, dar servicio a todas as demandas e as necesidades que o Centro de Ensinanzas Musicais da Estrada, no que se inclúe o Conservatorio de Grado Medio, a Escola de Música e tamén a Banda Municipal, recoller todas as demandas que nos levaban facendo desde fai moitos anos. Eu quero poñer en valor especialmente esta infraestructura porque son moitos anos os que esa Escola de Estudios Musicais e os seus componentes nos levaban reclamando ao Concello un paso adiante. Creo que temos, como moitos outros ámbitos das nosas competencias ou das responsabilidades das administracións, temos un servicio de primeirísimo nivel. Eu creo que temos un conservatorio de grado medio e unha escola de música que nada lle ten que envidiar a ningunha de Galicia e, sobre todo, das grandes cidades. A xente sale con unha grandísima formación e, desde logo, é un orgullo para todos que esos cerca de, ou preto de 250 persoas que utilizan esas instalacións a diario salgan con unha grandísima formación, pero tamén é certo que as instalacións non reunían as condicións mínimas necesarias para impartir esas ensinanzas musicais ali. Tiñamos a sorte de que por parte da Consellería de Educación había certa flexibilidade, porque se sabía do excelente traballo que estaba facendo aí, nos permitían que fóramos unha dos centros de ensinanzas musicais que, digamos, máis en precario estábamos traballando, pero tamén había un momento en que tiñamos que dar un paso adiante e resolver esta cuestión. Xa digo, non é unha cuestión menor
e eu creo que o Centro de Ensinanza Musicais da Estrada é un dos servicios que mellor funciona no noso concello, non? E desde logo hai un número importantísimo de familias que levan os seus fillos alí todos os días e que fan un traballo extraordinario e, por tanto, eu creo que merecían un recoñecemento en forma de unhas instalacións que realmente estén á altura do que a xente demanda e necesita, non? Por iso vamos a cometer esta segunda fase, na que vai o que é a actuación da planta baixa e tamén onde vamos a actuar sobre o que é a plaza exterior do edificio de usos múltiples. Eso nos vai a obligar a que nos próximos meses, como xa estaba previsto, desplazar a base de emerxencias e protección civil para o Centro Comarcal de Toedo e, por tanto, finalizar, eu espero que con este obradoiro, finalizar outro dos grandes proxectos que iban como compromiso electoral no noso programa, non? Que era dar poñer esa infraestructura a disposición dos profesionais, dos rapaces e das persoas que utilizan tanto o conservatorio como a Escola de Música e tamén as distintas, a banda municipal da Estrada que tamén ten, e a propia coral, a propia masa coral que tamén utiliza esas instalacións, non? Pasaremos de ter unhas instalacións realmente deficitarias a unhas instalacións de primeiro nivel e, por tanto, pola parte que nos toca como administración estamos realmente satisfeitos, non? De poder conseguir este novo obradoiro e poder non só facer este importantísimo proxecto e este ilusionante proxecto, rematalo, que era, xa digamos, un dos nosos buques insignia, un dos grandes proxectos que íbamos a incorporar no noso programa electoral, senón que pola vía do obradoiro, eu creo que darlle esa oportunidade, esa nova oportunidade a 20 desempregados que poidan traballar con un salario, pero cada vez que poidan formarse e poidan mellorar o seu currículum para mellorar as súas condicións de accesibilidade ao mercado laboral, eu creo que é fundamental, non? E o grado de inserción que teñen os obreiros de emprego é un grado de inserción realmente importante, elevado, a xente sale con un certificado de profesionalidade que lle permite despois poder acreditar para acceder a determinados postos de traballo que antes de estar nun obradoiro lle resultaría prácticamente imposible, non? E iso axuda de forma decisiva a que a evolución das cifras do paro tamén mellore. Eu quero destacar, seguramente non foi exclusivamente polos 6 obradoiros de emprego que xestionou este goberno, seguramente non sexa por esas políticas que puxemos en marcha de apoio a iniciativas emprendedoras por primeira vez desde o Concello, aportando fondos para aqueles emprendedores que quieran poñer en marcha os seus proxectos na estrada. A mellor non ten nada que ver con outro apoio que se fai desde aquí, pero sí é certo que as cifras do paro en liña do que ven pasando en Galicia e en España, desde que nos gobernamos pasamos de 2.400 desempleados a 1.600 desempleados. Creo que é unha cifra máis que considerable. 2.400 era unha cifra realmente difícil de asumir nun concello como o noso. 1.600 desempleados siguen sendo moitos desempregados no noso concello, pero 800 personas menos que están na lista do paro nestes últimos 5 anos. Por tanto, temos que seguir traballando nesta dirección, temos que seguir colaborando entre as administracións para que poidamos mellorar estas cifras. Desde logo, eu coincido e creo que todos coincidimos en que mentres que haxa unha familia ou un desempregado que queira traballar, as administracións temos que poñer todos os medios. Os obradoiros é unha fórmula que funciona e que a min especialmente me gusta por esa doble vía que acabo de falar, pola vía do emprego, por a parte do emprego, pero por a parte tamén das infraestructuras que se poden sacar adiante con este tipo de proxectos. E nos seguiremos apostando. Seguramente o ano que ven, visto, e tendo en conta que o Concello da Estrada é un dos concellos que maior valoración ten en todos os obradoiros, e iso non é só mérito do goberno, sino é mérito dos funcionarios, que eu quero recoñecer públicamente aquí, do excelente traballo que fan os funcionarios que presentan os proxectos, e tamén das persoas que forman parte dos obradoiros anteriores, que tamén se valora a xestión dos propios, da dinámica dos propios obradoiros. Quero poñer en valor ese excelente traballo e ese traballo en equipo que se está facendo dentro do Concello por todas as partes que forman parte do obradoiro, e o ano que ven o que faremos será presentar dos proxectos distintos, porque seguramente podamos ser obxecto de que nos concedan os dous, e, por tanto, ante ese reto, o valoraremos. É certo que
un obradoiro supón un esforzo inversor importante. Nós non facemos obras que sexan obras fáciles de executar, normalmente sempre son obras que son un reto importante para poder xestionar a través dun obradoiro. Cando falo de retos, pois falamos da Casa da Música, falamos do Centro de Emerxencias, falamos da Casa das Letras, falamos de proxectos que son de unha envergadura e de unha magnitud considerables. Queremos ser ambiciosos en esa materia, pero, bueno, eso, a verdade é que nos leva a facer un esforzo inversor moi importante, non? E moitos deles, pois casi o Concello aporta máis recursos pola vía de materiais e pola vía de contratacións que temos que facer, posto que o obradoiro non pode chegar a todos os capítulos que corresponden a unha obra. Pois a mellor se temos o obradoiro de albañilería, pois nos falta, como ben sabedes, a carpintería ou a electricidade ou a fontanería. Bueno, pois en esas partidas investimos máis cartos do que invirte a Xunta de Galicia a través dos recursos que nos aportan para o pago dos salarios ao persoal, non? Entonces, son un esforzo importante, e tamén temos que ser capaces de equilibrar un pouco eso, porque a mellor se nos vai un pouco das mans se xestionamos obradoiros ou dous obradoiros consecutivamente ou dous obradoiros a vez, non? Pero si é certo que para nós hoxe é un día importantísimo e seguimos traballando no que realmente lle preocupa as persoas, non? E a día de hoxe non creo que haya nada máis que lle preocupe aos nosos veciños que a problemática do paro e encontrar unha oportunidade de traballo, non? E para iso, calquer noticia, todas as noticias que veñan en relación a políticas activas de emprego e que nos permitan rebaixar as cifras do paro e darlle unha oportunidade aos nosos desempregados, eu creo que estaremos traballando na dirección adecuada e no que os nosos veciños nos demandan.